non hai nada que mirar, Si diga? Boas tardes, dona Virtudes. Chamo a Dende Seguros Vida Eterna. Quen és ti? A dos mortos? Sí, era para poñala en coñecemento de que debido ao aumento de risco de defunción dada a súa idade, a cuota vaiselle incrementar en 20 euros. Como? Que teño máis risco de morrer porque son máis vella. Que listiños sodes, non? Mira, descubriste la pólvora. Pero mira, isto que estás facendo nestes momentos chámase edadismo. É unha discriminación grandísima, ilegal totalmente. Se vos levo agora mesmo a La Haya e ides presos á cadea directamente. Ademais, mira unha cousa, por todos os anos nos que non levo morrido, eu non mirei ningún desconto, nin cousa ningunha. Xa me cabreei. Fíxate, estaba eu aquí tranquilamente vendo a televisión e xa me cortache la tarde. Mira unha cousa, cancela todo. Sí, no. E devolvedeme os cartos todos que levo pagado todos estes anos, que con iso xa fago 7 ou 8 funerais. Rateiros, que sodes uns rateiros. Desculpe, dona Virtudes, estou vendo aquí no ordenador que foi un erro e a vostede non lle vai subir a cuota. Xa me parecía a min.